O número 91.179 foi o da sorte neste sorteo de Nadal en Galicia. Ademais de deixar 16 millóns de euros na illa, tamén premiou a outros concellos como Caldas e Meis. Precisamente, da administración número 1 de Caldas foi de onde saiu este boleto, que na súa vila deixou 7,6 millóns de euros. Agora xa máis relaxado, pero antes moi emocionado e moi contento, desde logo. O número repartiuse por asociacións e establecementos, aínda que a gran parte fose parar a Illa da Arousa. É un número que se lle ofreceu a asociacións, a clubes e demais, e non quería levar nadie. Puxose a venta en ventanilla e logo levou da illa, que foi cando necesitaba unhas series, e levou ese xa. Ao igual que na Illa da Arousa, en Caldas a maior parte do premio tamén se repartiu en participacións, deixando na vila numerosos agraciados. A veces toca, sobre todo as participacións, alégrome porque queda ben, porque a xente a veces non se fía das participacións e mira, tocan tamén. Este é o premio máis grande que deron dende o establecemento nun sorteo de Nadal. Era algo que por lo menos ahora xa din, mira, nunca toca, ahora xa tocou, xa estamos libres. O cuarto premio tamén caeu no Concello de Meis. Foi un boleto selado por máquina cuxo agraciado se levará 20.000 euros. Dende o establecemento Casa Samuel celebraron este premio. Contento, sempre que temos un premio agradécese porque, a ver, levamos moitos anos, eu vivo desto, para min é unha ilusión para os veciños, para os clientes que veñen de paso, para todo o mundo, e o que lle tocara, pois, moi contento por el, claro. Dende o local, descoñecen quen pode ser o agraciado. Pode ser dunha empresa, que eu vendolle para empresas, particulares hai moitísimos máis, claro. Pode ser un veciño, xente de paso, isto é unha zona de paso, temos clientes, xente traballadora pola semana, o fin de semana xa é xente de ocio, pode ser calquer persona, é dicir, estamos no centro, estamos nunha aldea, pero estamos no centro do Salnés, está cerca Caldas, veñen clientes de Villagarcía, Pontevedra, Cambaos, a saber. Este premio non é o primeiro que cae no establecemento Casa Samuel. Nos últimos anos, a fortuna da lotaría do Nadal achégase ao local de Meis. O que agardan ambos negocios é que estes premios atraian a máis clientes e poder repartir máis premios no sorteo do Neno.